Un lazo con textos rosa deu visibilidade na Praza Maior de Lugo a batalla que mulleres como Tatiana manteñen cada ano contra o cancro de mama. Desde el minuto cero afronté esto con mucho coraje, valentía y con muchas ganas de comenzar una batalla, porque para mí esa es la palabra, una batalla. Una batalla ante un monstruo que se ha metido dentro de tu cuerpo sin preguntar, sin pedir permiso y sin avisar. Candaela, outra lucense, falou en primeira persoa desta doenza. É moi importante facerse revisións, porque eu precisamente descubrino en unha revisión que a xente que vaya a facer sempre revisións. Unha vez que che diagnostican, pois, hai que ter moita fuerza de voluntad, moito ánimo, ser moi valiente, bueno, que a familia te acompaña sempre, que tire, que te axude a tirar para adiante. Este mércores 19 de outubro, a Asociación Española contra o Cancro saiu á rúa cunha mensaxe clara. Hai que pensar que son 63.000 novos casos cada año de enfermedad, de aparición. É verdad que muchas veces decimos cada vez hai máis. Bueno, yo creo que es que cada vez se diagnostica más, se diagnostica antes. Y eso es, indudablemente, gracias a toda a investigación que se fai e que se aplica a todos os momentos, a todos os estadios do proceso. É o tumor máis frecuente nas mulleres. Unha de cada oito verase afectada ao longo da súa vida. A súa detección precoz é vital. Ningún proxecto de investigación sobre o cáncer de mama quede sin poder llevarse a cabo por falta de financiación. Por esto, estos actos lo hacen visible, hacen que todo el mundo se vuelque económicamente porque la verdad hace falta. Unha loita que apoian dende a Deputación e o Concello de Lugo. Hai que invertir en investigación, porque sin investigación non seguiremos avanzando. E queremos seguir avanzando para alcanzar ese 100%, e chegar a ese 100% de cura. E que a pesar de que podamos ser afectadas o día de mañá, que se sepamos que despois dese largo ou esa travesía no desierto, que podemos chegar a ver oasis. Cada ano en Lugo diagnósticas en 1.200 casos de cancro de mama, e creo que é unha patoloxía suficientemente importante. Eu creo que a nivel da muller é máis importante que hai hoxe na provincia e en España. Eu creo que temos que colaborar con este tipo de datos para dar a conocer todas as posibilidades de tratamento que hai e tamén pedir ás administracións que se involucren un pouquinho máis neste tema. O longo prazo, a investigación permitirá curar o cancro de mama. Polo camiño, hai pasos que permitirían avanzar. Me gustaría reivindicar desde aquí que unha unidade de mama é un equipo multidisciplinar que tiene que atender de forma personalizada a cada paciente. E non somos só pacientes, non somos un número de historia. Somos un hombre con unha familia detrás, con unha casística social, económica e laboral, e nunca deixes que os traten como a paciente. Debemos formar parte dese equipo multidisciplinar. Para recadar fondos este domingo día 23, a Asociación contra o Cancro colocará 1.500 plantas na muralla. Un donativo de 2,5 € poderemos facernos cunha. A Fundación TIC colabora coa iniciativa. Un pouco de ti é moito para nós.